Estamos na metade do Coller Ciencia, pero creo que é bo momento para facer balanzo con o SEASE desa máxima responsable neste momento, directora, como soa eso, non? Que tal? Bo día. Hola, bo día. Ben, impacta, de última responsable impacta un pouco, pero bueno, sí que é certo que é un traballo de moita xente, onde estamos todos aquí colaborando man a man ao longo de todo o curso, e hoxe digamos que para disfrutalo entre todos e todas. Estamos tendo moi boa recepción da feira por parte das familias, dos nenos, e a verdade é que o tempo está nos acompañando polo de agora, así que agradecese moito que o ano pasado foi pasado por auga. Pero bueno, a verdade é que os nenos parece que están moi contentos e nós tamén, por suposto. Bueno, isto ademais é un xeito de que as familias tamén se impliquen, non? Porque o traballo que fan os profesionais da docencia, profesoras, profesores, claro, sin que nas familias tamén que non tiren en contra, non? E ao contrario, se veñen a eventos como no cole fan cousas máis importantes do que eu pensaba, non? Sí. Entón que axuden. A ver, evidentemente é unha forma de abrir as portas de que as familias vexan o que facemos nos centros, non? E evidentemente, ao final é unha colaboración de toda a comunidade educativa. Familias, semestres, semestras, os alumnos e alumnas son todos fundamentais, ademais de todas as empresas colaboradoras da contorna, que ao final son moitos os que arriman o seu pequeno grande área para todos de poder montar todo isto, que xa vos digo, moito traballo por detrás. Moito traballo. E logo mantelo, porque vos despois tesdes que manter, e iso creo que esta ciencia é un bo acicate para que os nenos e nenas o ano que veñen queran máis, non? Sí, a ver, cada ano os nenos chegan en setembro e xa preguntan, non? Podo ir de voluntario? Que experimentos imos levar? Porque xa che digo, non é algo que preparemos para este momento. No noso centro, entendo que na maioría deles, a través dos clubs de ciencia fanse moitísimos experimentos, metemos a ciencia de forma transversal no día a día das aulas, polo tanto, ao final, para eles é simplemente amosar o que aprenderon. Polo tanto, axúdalles, non, a facer o traballo das aulas e tamén o traballo que fan hoxe aquí, que é moi importante. Bueno, e pasa un poquinho de nervios. Está máis nerviosos os maiores que os nenos. Bueno, sempre. Todo o que conleva responsabilidade conleva nervios e tensión, pero bueno, este ano a verdade é que eu sentino hasta relaxado. O ano pasado, que foi así o primeiro como responsable do cole, estaba que me temblaban as pernas, pero bueno, este ano puiden disfrutalo, estou no disfrutando, espero disfrutalo hasta que rematemos ás 7 da tarde por aquí. Noraboa. Moitas grazas.